está cunhas Como vos preguntas. chamades? Son Alicia e la Tamara. Alicia Tamara, a ver se me acordo de todos. Desde a publicación do seu primeiro libro, en 1994, ata agora, como considera que evolucionou vostede a súa obra? Continúa a interesarse polos mesmos temas que nos inicios e a plasmalos de igual maneira? É unha pregunta moi complicada. Desde que empecé agora, sempre trato de escribir historias diferentes, de non repetirme, pero os escritores somos vítimas das nosas obsesións, sempre aparecen algúns temas que se repiten. Eu diría que as temáticas son diversas en moitas das miñas novelas, hai novelas incluso que son totalmente diferentes. Outro día díxome unha lectora amiga miña, díxome, estou lendo Os elefantes de Sokurov, estáme gustando moito, pero non parece que sexa teu. Iso non sei se é bo ou é malo, tal vez estou me saindo de min mesmo, pero creo que sempre tratas de escribir cousas, de non repetirte. Ainda que tamén eu vexo todas as miñas obras, as vexo como unha parte dun todo, non? Sempre estou tratando de... Nunca me esquezo das novelas anteriores. De feito, moitas das miñas novelas, partindo da Quinta de Saler, xurdiron outros personaxes que foron protagonistas en outras novelas, e hai como unha retroalimentación das miñas obras que a fai tamén lle dan certa identidade. Pero, bueno, eu trato sempre de non repetirme. Se lle pedísemos a día de hoxe unha crítica sobre a Quinta de Saler, que nos diría? Unha crítica coa Quinta de Saler. Bueno, eu sempre digo que os escritores, cando empezamos a escribir, pensamos que somos os mellores escritores do mundo, e despois, conforme vas escribindo mellor e eres máis maior, o proceso volves inverso, volveste máis crítico contigo mesmo, o cal é bastante terrible, é bastante paralizante, porque ás veces son moitas máis as páxinas que tiras ao lixo. Pero na Quinta de Saler, eu, se tivera que facer unha crítica, foi unha novela que me deu a coñecer. Se tivese hoxe que, se esa idea tivese hoxe, teria feito unha novela mellor de máis páxinas, cambiaría o final, que é o que me protestan casi todos os lectores, que é un final moi brusco, pero é un final que estaba pensado así porque despois eu tiña xa en mente continuar a saga do personaxe de Suso Paradela, que aparece ao final, que é o protagonista despois de outras novelas e outros libros meus. Pero tiña certa frescura naquele momento, era unha novela bastante moderna para o ano 2000. Eu recordo que esta novela tivo bastante éxito ese ano, nun ano no que houbera grandes novelas da literatura galega, que ainda se siguen lendo en moitos centros, de grandes autores, e abriuse paso, estivo finalista en casi todos os premios, no Xerais, no Caviar en Portugal, no Eixo Atlántico, estuvo no Torrente Ballester. É dicir, foi un ano moi frutífero ese ano de grandes novelas que gañaron despois premios e premios durante 2 ou 3 anos. A Quinta de Saler era un artefacto original naquele momento, con ese plantexamento inicial, e tiña certa frescura, escribina moi pouco tempo, e é unha novela de partida para min. É unha novela que foi como unha especie de que está a nuclear toda a miña posterior obra narrativa, porque daí xurdiron moitas cousas. Está claro que, sendo crítico, hoxe viña botándolle unha ollada para lembrarme, porque últimamente da Quinta falo menos, falo máis das Rulas e de outras novelas, para refrescar un poquinho como era, non? Viña pensando, digo, bueno, se a collo hoxe, teria feito unha novela mellor de 500 páxinas, e a mellor era unha novela peor, non sei. Pero, bueno, naquele momento creo que era unha novela original. Agora que falamos das súas obras, gustaríalle que algunha delas sacadase as grandes pantallas? Bueno, xa houve algún estudio, acaba de haber outro estudo sobre Laura no deserto, que é unha novela miña bastante gorda para levar ao cine, e tamén houve unha das Rulas de Bakunin, un proxecto que se lle ofertou ás produtoras, pero o problema que teñen as miñas novelas é que case todas son moi caras de levar ao cine. Por que? Pois porque se desenvolven en épocas pasadas, durante un século inteiro, sempre teñen un espazo temporal do mellor dun século inteiro, entón tes que hai saltos temporais dun lado para outro, e son bastante difíciles, non digo de guionizar e de levar ao cine, sino económicamente costan. No informe que hai agora sobre Laura no deserto, precisamente un dos
dos defectos que ten, iso que é unha novela na que se falan varios idiomas, que só escribes en galego, pero desenvolves en Alemanha, en Francia, en Estados Unidos, e os personaxes terían que falar en varios idiomas, habería que ir á Segunda Guerra Mundial, habería que ir á República, habería que ir no século actual, a Nova York, entonces é moi caro, é unha das cousas que sería moi interesante levar ao cine, pero tiña que ser unha productora que teña moitos cartos, e ese é o problema. Ahora, o que significaría? Pois, para mí sería importante económicamente, porque darían chago de cartos, e sobre todo para que se lera máis a novela, pero non sería algo no que eu interviría. Eu nunca me ofrecería ser guionista, ni moito menos, de unha desas películas, porque eu cando remato unha novela, acabouse. É dicir, non me gusta nin volver a lela, porque se volvo a ler algo que escribín, cambiaría todo. Estaba ben escrito para ese momento, pero despois, conforme pasan o tempo, non é que te sintas vergonza do que escribiche, sino que eso xa non o escribirías da mesma maneira. E se alguén alego cine, pois, bueno, sempre din que das miñas novelas son moi cinematográficas, algo que non me fai moita graza, porque a min gustame que o escritor cree e teña máis imaginación, non que che dean todo feito, non? Gustame que... Entón, eso tampouco me parece que sexa algo bo. A xente cho di como algo bo, pero eu non o tomo así. Eu creo que o lector ten que non lle tes que dar todo tan debuxado, sino que ten que imaginalo. O personaxe principal para ti ten que ter unha pinta e para ti ten outra, ainda que máis ou menos poida estar definido, cada un ten que construirlo. Se ti xa dis nun libro que se parece a Brad Pitt, pois xa todo o mundo xa sabe o personaxe igual, non? Eso sería xa como unha imaxe cinematográfica, unha imaxe real, e a mí gustame que cada lector cree o personaxe. Na mesma liña do cine, o mundo da dobraxe en Galicia está a pasar por un momento problemático agora mesmo. Cal é a súa opinión sobre o audiovisual e sobre as traducións? Defende as dobraxes, crea as positivas ou enriquecedoras, ou as versións orixinais son mellores? Bueno, unha pregunta curiosa. Eu, películas, gustame velas orixinais todas. De feito, o feito de que en algúns países, como por exemplo Portugal, os nenos teñan mellor nivel de inglés e todo eso, é precisamente porque vemos debuxos animados en versión original e están acostumados a ler os subtítulos. Está claro que ver unha película en versión original ten moito máis sentido. Agora ben, cando estamos falando de algún tipo de series ou grandes públicos, pois o mesmo que se dobrou para o castelán, pois está ben que se dobrou para o galego, non? Que sintamos que o noso idioma tamén ten outra utilidade como teñen outros idiomas. Hai xente que lle gustan as películas dobradas e, de feito, sempre houve grandes dobradores en galego, en castelán tamén. Todo o mundo, cando fala de Robert De Niro, xa ten unha voz que a veces é mellor que a original. Seguramente algúns dos autores non o saben, pero a veces teñen mellores dobladores con mellores voces que teñen os originais. O mundo do audiovisual galego, se metemos aí, se miramos con perspectiva, hoxe estánse facendo grandes cousas, tanto no cine, as posibilidades que hai, que pouca inversión que hai por parte dos organismos no tema do cine, están xa xurdindo grandes cineastas, estánse facendo moi boas series para os cartos que hai. Eu creo que as perspectivas, tendo en conta a poboación que hai, o público que hai, son bastante boas. Eu creo que sí. Volvendo á literatura, considera vostede que a galega está a pasar un bo momento? E relacionado con isto, cal pensa que é a solución para rematar cos prexuizos que vinculan o galego coa aldea e coa incultura? Eso, comenzando pola segunda pregunta, iso é bastante complicado, sobre todo neste momento. Eu comentaba outro día con un amigo, dende o ano 2000 ou así, que ando indo polos institutos, estou atopando con cousas moi curiosas, como por exemplo, que eu recordo 2001, 2002, 2003, hai 14-15 anos, eu ia a un instituto, nunca tive ninguén que me fixese unha pregunta en galego, digo en castelán. Sabían que ia un escritor galego a falar, e ninguén. Ahora vos institutos e xa me preguntan directamente en castelán. Eu non lles digo nada.
pero hai como unha... Eu vexo, por exemplo, en Boiro, un sitio de galegofalantes constante, agora vexo nos recreos que veñen rapaces das aldeas, veñen da montaña ali, estás impoñendo castelán. Nas escolas non se está de primaria, nas cidades non teñen xa contacto, as vosas xeracións, aquí ao mellor sí, pero nas cidades xa non teñen avós que lles falen en galego. Entón o contacto que hai co galego é na escola, que é como aprender ao mellor o inglés ou aprender outro idioma, e iso é terrible. Eu teño esperanza en que sempre creo que se pode recuperar, pois co carácter afectivo, convertendo o galego en algo que nos faga sentir diferentes e que non mellores, sino diferentes, e estar orgullosos diso, e iso é un traballo de moito tempo. Da lingua non é algo que estea perdido, é o que cambian as cousas, e de feito confío moito nos neofalantes, xente que a determinado momento da súa idade decide a falar galego, ainda que non teña a fonética que podo ter eu, podedes ter vos, porque o vivistes na casa, o vivistes a través dos avós, pero hai que tamén aceptar ese tipo de neofalantes que ideolóxicamente asumen que queren falar en galego, aínda que falen con un galego pois moi castellanizado, é dicir, é inevitable. Agora vos centros hai rapaces que non saben o que, xa non digo un can, pero hai palabras que para min son totalmente no ano 2000 palabras, lías a Rulas ou lías a Quinta de Saler, quitando algunha palabra, os rapaces máis ou menos sabían. Hoxe xa hai problemas con rapaces de bacharelato que non saben o que significa unha palabra, pero non é porque se xan máis burros, sino porque xa non teñen contacto con esas palabras, e as palabras que non se usan pues acaban sendo palabras aprendidas e palabras extrañas. E, por lo tanto, bueno, haberá que esperar que cambien as cousas e confiar nestas xeracións como a vos, que sigades entendendo de que o galego é algo que nos fai diferentes, algo que forma parte da nosa maneira de ser, que algo que é un erro que recibimos do pasado e que temos que evitar eses complexos que ainda existen e que hai que acabar con eles. Eu sempre estive orgulloso de ser galego, cando estaba traballando en Madrid todo o mundo me decía polo acento, eu si quero disimular o acento podo disimulalo, pero non sería eu, pero cando falo en castelán teño o meu acento e nunca me sinto. Os que pensan que o galego está asociado ao analfabetismo ven cousa de atrás, cando ian os nosos avós, os nosos bisavós a traballar a Madrid, de porteiros ou de criadas, tendían que pero iso ten que cambiar. E como se cambia? Pois que xente que é representativa dentro da sociedade, un escritor, un político, pois que estean orgullosos de falar o galego, que falen en sitios onde se escoita, e nunca digamos, mira ese que acento ten. Que temos acentos, cubanos teñen acento, e non por eso dicimos, mira ese ten acento cubano, non. Sin embargo, nós por ten acento galego parece que está falando unha persoa que xa ten menos cultura. E non, temos que ver a esas persoas con cultura falar con acento, non dicir simplemente que son galegos, que cando falen aí que falen con acento e que non falen con unha boca diferente, así que a boca aberta para que non se lles ocultando ese complexo. Eso é algo que nunca entenderei. E respondendo a segunda pregunta, eu creo que os problemas que ten a narrativa, a literatura galega, non son moi diferentes dos que están tendo a literatura española, e que pensemos que nós temos engadido o tema do idioma, que é un problema pois que cada vez hai menos lectores, e se pensas nos lectores tens que baixar o nivel moitas veces, é algo que non me gustaría nunca fazer. Pero cando se di que se lee pouco, tamén se lee pouco en castelán, é dicir, non son poucos os escritores que viven do que escriben, incluso en castelán, contanse cos dedos das mans. O sea que o problema que hai é que agora tedes vos e todo o mundo outras posibilidades de ocio, como pode ser as series de televisión, que hai series de televisión fantásticas, que lle deben moito a narrativa, moito a literatura. Eu vexo Breaking Bad, por exemplo, e detrás esta grande literatura tamén, está moi ben feita. Eu ás veces digo, carai, se eu tivese a idade de 14, 15, 16, 17 anos, estaría vendo, en vez de ler tantos libros, seguramente tamén vería moita serie, porque tamén é unha... Somos consumidores de ficción, constantemente estamos vendo cousas que estamos buscando mundos, que nos aíllen de outras cousas, de outros problemas, e a literatura loita tamén contra
todo se mecer cos xogos, ca televisión, tedes tantas posibilidades de entretenimento que buscar espacio para a literatura é un problema non só voso, sino é un problema tamén xa da miña xeración. Eu tamén xa caí nun gado de moitas series, e casi todas as noites vexo que a miña muller un capítulo de alguna serie que nos guste, non? E antes, o mellor lías máis, eu leo moito porque é a miña profesión, pero se non fose a miña profesión, o mellor non lería tanto. Eu vexo incluso nos claustros de profesores, ás veces cada vez se le menos, e é terrible para a sociedade. Para a sociedade tamén, porque non é mesmo ver unha película ou unha serie que ler un libro. Ti, cando estás lendo un libro, os libros quedan, as series entreteñen, pero desaparecen, normalmente. Ten que ser moi boa para que sigas pensando un libro, construiches ti os personaxes, e sempre queda, non é que pase por ti, queda en ti para sempre, non? Si é un bo libro. E tamén o mundo que creas ti lendo un libro non ten nada que ver con ver unha película, por moi boa que sexa. Eu creo que eses grandes libros que liches e que che gustou, sempre digo que se vos ledes un libro que vos gustou a esta idade, aínda que ora vallades á universidade e teñades pouco tempo para ler, seguramente recuncaredes e seredes vos lectores no futuro, porque esa boa experiencia que tivestes vai quedar para aí. E eu sempre digo que ser un bo lector dache outras posibilidades de reflexión, dache outras posibilidades de entender o mundo que non che dá unha película ou unha serie. Para a promoción do Día das Letras Galegas o ano pasado había 150.000 euros de subvención e tan só 12.000 aproximadamente deses 150.000 se entregaron ou se repartiron entre os 20 medios que escriben íntegramente en galego. Cal é a súa opinión sobre o asunto? Bueno, outro día falábame Freixales de a compra que facía institucional, é dicir, antes se publicabas un libro, unha editorial publicaba un libro, a Xunta daba cartos para as bibliotecas e pasou pois reduciuse nun 60-70%. Iso é moi importante, o feito de que te publiques para unha editorial, publiques un libro e que compren todas as bibliotecas, compren libros, é moi importante por varias razóns. Por primeiro, estás axudando a manter o sector, estás poñendo a disposición de xente que non ten diñeiro que poida ler os teus libros, e despois estás axudando a cultura. É dicir, para un país é moi importante que haxa escritores, como que haxa médicos, que haxa investigadores. Nunca nos podemos queixar disso. Queixarse de que un bosque, queixarse de que hai moitos escritores é como queixarse de que un bosque ten moitas árbores. Canta máis xente lea, canta a sociedade máis creadores teña, máis pintores, será unha sociedade moito máis desenvolvida e moito máis interesante. Que está pasando? Que os políticos están sempre entenderon a cultura como, sobre todo os políticos de dereitas, sempre ten a cultura como algo que non vai con eles, sino contra eles. De feito, pasouse a ignorarnos en todos os sitios. Depois a prensa tamén é outra historia, porque a prensa dáse moitos cartos para o galego, pero que non usan o galego para nada. É bastante terrible que a maior parte do diñeiro que se dá para a promoción do galego recae en periódicos como a Voz de Galicia e outros periódicos que non lles interesa para nada o galego, que simplemente ter unha cota de algúns escritores que publican aí un relato e así xa cubren. Para min, eu creo que as axudas habería que dalas de outra maneira, non só por unha cuestión política, sino tamén cando realmente se fai promoción. Invertir en cultura e invertir en futuro. Isto non é unha frase ni un eslogan, é algo real. O mesmo que invertir en educación. A veces pedimos á sociedade cousas, pasan cousas, pero realmente está na base. Todo é moi fácil dicir os rapaces non leen, non, hai que empezar por abaixo, e os rapaces hai que dar cartos e cartos para que teñan libros, incluso para que teñan libros gratis, da igual, pero os libros teñen que ser gratis para todo o mundo, os libros de estudar e todo. Incluso non me importa, está claro que a xente que ten cartos non ten por qué, pero prefiro que sexan gratis como eran antes, que haxa esas diferencias. Entón, hai que cambiar a mentalidade nos políticos de que invertir os cartos en educación, fundamentalmente. Se invertes en educación, estás invertindo tamén no futuro en cultura, porque
vas a esperar moito tempo en ver os efectos na propia sociedade, porque dai xurdirán seguramente mellores políticas. Por último, eu personalmente sempre creí neso de facerse inmortal, de facer algo que logo faga que o teu nome perdure nos anos. E para vostede, como se sente ao verse un tema de estudo nos libros de texto? Bueno, a verdade é que cada un escribe polo que escribe. Eu escribo porque é o mellor que sei facer, creo. Bueno, hai alguna cousa que sei facer mellor, pero non me deu por aí. Pero o feito para min é bastante é unha honra ás veces coñecer xente que leo os teus libros que non coñece, porque ti cando escribes empezas escribindo para eses lectores que coñeces, a familia e algúns amigos, pero olvidaste nun principio que existen lectores sin rostro que non coñeces. Agora, grazas a que te moves máis, a que vas a moitos institutos, grazas ao Facebook tamén, vas atopando moitos lectores. Xente que che digo que lle gustou, que non lle gustou, xente que te sigue, xente... E iso realmente é o máis interesante para un escritor. É o mellor premio que hai. Xa non digo ter miles de lectores, sino ter lectores que os podas recoñecer, cos que podas falar, porque eles son os destinatarios últimos do que ti faz, desas horas e horas que pasas escribindo, desfrutando, traballando tamén, porque hai momentos que costa escribir. Desde logo é un placer atopar lectores. Pasoume a Quinta de Saler, teñolle moito cariño por iso, porque eu xa tiña publicado algún libro que pasara máis ben desapercibido. A Quinta de Saler apareceu o lector. Eu empecé antes cando ia a Xinzo, todo o mundo felicitábame porque me viran na televisión, ou escutarame na radio, ou virame na prensa, recollendo algún premio, pero ninguén me falaba dos personaxes. Sin embargo, coa Quinta de Saler xa apareceron lectores e me dicían, pues fulanito, quen é? Este é o teu avó, este tal, pregúntame. A min gustoume, foi para min como, digo, carai, o lector existe, está aí, non? Eu non escribo para min só, non, escribo porque hai alguén aí. E seguirei escribindo mentras haxa un par de lectores que me lean, porque ti non escribes para ti, escribes para outras persoas que despois, bueno, farán mellor ou peor a novela, pero que para min é o feito de que me recorden, que recorden os meus libros, de min que se esquezan, pero sí que me fai ilusión pensar que a veces ahora estamos aquí falando, que pode haber, bueno, 15 persoas en Galicia que están neste momento con algún personaxe, fai certa ilusión. Pois gracias polas súas respostas. Gracias a vos. Ben, despois desta entrevista tan interesante, que me serviu tamén como para descansar, vamos falar un poquinho de min, do currículum que dixeron Olalla e máis Ainhoa. Vamos falar do currículum real, da realidade. Se alguén algún día lee este libro de Casas Baratas, moitas das cousas que vou contar están máis ou menos aí, porque é un pouco autobiográfico. Eu sempre me gusta desmitificar o escritor. O escritor somos persoas normais, eu polo menos pretendo ser normal, eu son unha persoa normal, teño 2 fillas, e levo unha vida máis ou menos normal. E o meu traballo de escritor é un traballo como outro calquera, un traballo como un médico, como un fontaneiro, como un panadeiro, eu traballo con material diferente. O meu material é un material máis sensible, diría que incluso é un inmaterial, é algo inmaterial, pero ao mesmo tempo dedicolle unhas horas como lle dedica todo o mundo. De feito, a miña profesión é a profesión máis accesible das que hai, é dicir, calquera dos que estades aquí, estades alfabetizados, só precisades para ser escritores un lápis, un papel. Un pintor necesita comprarse algunhas cousas, ou un escultor comprar material, vos con un lápis, en teoría, non precisades nada máis que poñervos a escribir. Despois xa se verá. O que pasa que, para ser escritor, eu non teño unha fórmula exacta. Eu, de feito, o que vos vou contar agora, calquera dos que estades aquí, que non pensedes, nin vos pase pola cabeza o tema de ser escritor, pois podedes acabar sendo, porque eu, cando tiña vosa idade, non se me pasaba pola cabeza nin a min, nin a que me coñecía que eu podía dedicarme a escrita. Eu que si é verdade que dende pequeniño fui unha persoa
que me gustou chamar a atención. De feito, cando nacín xa chamei a atención, porque o día seguinte de nacer xa aparecín na región, no periódico de Ourense, porque batín o récord de peso no Hospital Santa Cristina de Ourense. Pesei 5 kilos 150 gramos. Para as que sodes mulleres, pois imaginade que é algo terrible, semellante peso. Eu coñecín unha vez a un rapaz que pesara máis que a min, pero eu teño que dicir que cando esa enfermeira me colleu en brazos no mes de agosto ali polos corredores do hospital, levou semellante bola de carne, o meu pai parece ser que dixo unha frase xa antolóxica na nosa casa, que o primeiro que dixo na máis verme, dixo: carallo, naceume un fillo adolescente. E dixo iso porque a verdade é que eu era un neno bastante grande. A miña irmá, eu teño dos sobrinhos, e o pequeno sempre está no infantil máis grande, tal, eu vexo fotos do meu sobrinho dun ano, eu vexo fotos miñas con os mesiños, con un mes ou dous, e eu estou máis grande. Eso trouxeme tamén bastantes problemas, e algo que despois acabou xurdindo na escrita, que eu fui o típico neno gordiño, co que todo o mundo se metía. Eu tardei moito en andar para mover tanta carne, tardei 2 anos e pico. Xugaba ben a pelota, todo eso, rozaba mitras pernas, andaba moi ben en bicicleta, pero costaba andar. Ainda por riba, eu teño a desgraza, agora teño a sorte de ter estes apelidos tan fermosos para ser escritor. Antón Ribeiro Coello, sona moi ben, me di que ben. Sí, pero cando és ter 7 anos ou 8 anos, apelidarse Coello é unha lousa, é terrible, porque iso préstase aos alcumes. Eu, cando tiña esa idade, pois os que daban francés chamábame Lapén, os que daban inglés chamábame Rabbit, e os que non sabían idiomas dicían directamente, como estaba tan gordo, chamábame Coella Parida. Eso marcoume bastante, porque despois, cando empecé a escribir, xa moitos anos despois, vingueime de algúns deses abusos, que despois a mellor conto vos algo. Pero hai un momento fundamental na miña vida, que cando tiña 8 anos, non sei se 8 ou 9, apareceu en Xinzo de Limia. Eu son de Xinzo de Limia, unha vila como Curtis, máis ou menos, na que vai bastante frío. Temos o mellor entroido do mundo, tal que dicilo. Pois apareceu por ali un tal Don Javier que era mestre e daba clases de guitarra, aparte de dar no colexio. E os meus pais dixeron: anotamos ao rapaz en guitarra, que o rapaz parece así medio cantante, pois sempre andaba cantando, e dice, pois ala fomos. E fun a clases de guitarra, en menos de 15 días destaquei